Como concelleiro de Medio Ambiente de Allariz de fai 22 anos e actual voceiro do Bloque Nacionalista Galego a nivel deputación, quero trasladarvos unha serie de reflexións. A primeira é que, por suposto, o primeiro é apagar esta gran vaga de lumes. O segundo é axudar a todos aqueles que perderon propiedades, que se viron afectados por esta pandemia que nos afecta, pero que temos de recordar que é unha pandemia que nos afecta recurrentemente, cada poucos anos. Eu, cando menos recordo, 5 vagas de lumes xa nesta provincia desde que son concelleiro. E non podemos seguir así. Temos moito que agradecerlle a todos aqueles que estes días se puxeron á fronte e están a apagar os lumes, especialmente os veciños e veciñas, os voluntarios, tamén os dispositivos de incendios, por suposto, e aqueles que viñeron de fora para axudarnos. Quero recordar aos compañeros portugueses cos que estuve este xoves pola tarde apagando o lume en Casas dos Montes, en Oimbra. Admirable que, tal e como teñen o seu país, viñeran a botarnos unha man e estuveran aí neses momentos tan difíciles. Pero tamén quero dicir unha cousa: non podemos seguir así. Cando acabe isto, temos entre todos que facer cousas. Temos que facelas xa. Non podemos seguir agardando. Haberá que tomar medidas estructurais, legislativas. Haberá que facer novos proxectos que poñan en marcha elementos como a gandeiría, evitar o abandono do rural. Esa, para min, é a clave. Dende logo, agardo que isto remate o máis pronto posible. Agardo que existan esas axudas xa para aqueles que as necesiten. Pero tamén agardo que en outubro, cando empece a chover, non nos esquezamos, porque senón estamos condenados a repetir este proceso dentro de 1, 2, 3, 4 anos. Pero volveremos a repetilo. E temos que cambiar o modelo. O modelo está obsoleto, non vale para agora mesmo. O modelo ten eivas. Estos días teño visto extinguindo incendios. Temos que cambiar o modelo, por favor, e temos que facelo xa.